Moi boas. Imos directos ao gran. Hoxe imos descubrir un fluxo de traballo que, de verdade, está a cambiar as reglas do xogo para os docentes. É un sistema pensado para unha única cousa: devolvernos o noso tempo e, sobre todo, a nosa enerxía creativa. Calquera que se dedique ao ensino coñece esta historia de memoria. Horas e horas e horas, afogados en documentos oficiais, intentando que cada detalle da planificación encaixe. É un traballo que esgota, que nos drena e que ao final nos afasta do que de verdade importa, o noso alumnado. Pois, ollo, porque esta é a pregunta que o pode cambiar absolutamente todo. Pensemos nisto por un momento. Un asistente que non solo lese, senón que entendese a perfección o currículo, o proxecto educativo, as normativas, e que fose capaz de transformar todo iso en clases coherentes e listas para impartir. Case nada, E que a realidade planificar, moitas veces, parece unha batalla, unha loita contra un mar de guías curriculares, de estándares de aprendizaxe, de políticas do centro, que ameaza con afogarnos. E conseguir que todo iso estea conectado e sexa coherente, pois é un desafío mayúsculo. E o punto crucial aquí non é só o tempo que se perde, que é moitísimo, o que de verdade importa é a enerxía. Trátase de recuperar esa faísca creativa para poder dedicarnos a innovar na aula, a dar un feedback moito máis persoal e, en resumo, a facer o noso traballo máis humano. Pois ben, a solución está nunha especie de conexión secreta. Un flujo de traballo que une 3 ferramentas de Google moi potentes para que traballen xuntas como unha soa engrenaxe. Imos ver como funciona este sistema. O segredo non está en usar estas 3 ferramentas por separado, non. A clave é usalas como parte dun único proceso. Cada unha ten a súa misión e alimenta a seguinte, creando un ecosistema que nos permite xerar planificacións basadas, e isto é o importante, nos nosos propios documentos oficiais. O primeiro paso, e o máis importante de todos, é construir unha base de coñecemento que sexa sólida e, sobre todo, de confianza. Aquí é onde lle damos a intelixencia artificial os nosos materiais para que traballe exclusivamente con eles. E aquí é onde entra Notebook LM. Podemos velo como un caderno de investigación inteligente. A súa maxia é que colle os nosos documentos e convérteos nunha especie de base de datos privada e segura, a que só o noso asistente pode acceder. E isto que vemos agora mesmo na pantalla é probablemente o máis importante de todo. Garante o rigor. A diferencia de outras inteligencias artificiais que poden inventar cousas, Notebook LM basea cada resposta nas fontes que nos lle demos. E non só iso, senón que nos di exactamente de onde sacou cada información. O risco de erros ou de invencións simplemente desaparece. Este é o momento de crear o cerebro digital da nosa materia. Subimos todos os documentos que importan, o currículo oficial, o proxecto educativo, as normativas de avaliación, os nosos propios apuntamentos, todo o que define como ensinamos no noso centro. Vale, xa temos a nosa base de coñecimento lista. Agora toca o seguinte paso. Imos converter a IA nun auténtico compañeiro pedagóxico, un asistente experto que está adestrado con noso propio material. Mirade, isto é un cambio de mentalidade total. Ya non se trata de facer preguntas simples, trátase de deseñar interaccións con intención, porque a calidade do que a IA nos devolve é un reflexo directo da calidade e da precisión do que lle pedimos. Sei que isto de prompt avanzalo pode soar un pouco técnico, verdade? Pero en realidade é moito máis sincero do que parece se o partimos nestes 5 componentes. É casi como unha receta. Dásele un rol, unha tarefa, un contexto, un formato e uns criterios. E con eses ingredientes, o que conseguimos é darlle a IA unas instruccións super precisas para obter exactamente o resultado pedagóxico que buscamos. Así de simple. E o mellor de todo é que este prompt experto non hai que escribilo unha e outra vez. Gardámolo como un gem personalizado en Gemini. Este gem xa sabe quen debe ser, que ten que facer e o máis importante de todo, sabe que documentos da nosa base de Notebook LM ten que consultar sempre. E agora sí que chegamos ao momento da verdade, onde todo o sistema se poña a funcionar. E faino de unha maneira que é, de verdade, sorprendentemente sinxela, directamente nunha ferramenta que usamos todos os días. Isto é simplemente xenial. Abrimos un Google Doc, escribimos un arroba e, listo, seleccionamos o noso asistente. Non hai que cambiar de aplicación, non hai que andar a copiar e pegar nada. A integración do noso experto que se alimenta dos nosos documentos é total e instantánea.
Podemos comenzar con algo sinxelo para ver que todo funciona ben. Ao facer esta pregunta, o que fai o asistente é ir directamente ao noso notebook LM, consultar o currículo que subimos e extraer os temas exactos para esas semanas ese curso. E o resultado é impresionante. O asistente non só nos dá unha lista de temas, non, será unha proposta de planificación completa totalmente aliñada co noso currículo e aplicando a metodoloxía pedagóxica que lle pedimos no prompt, como por exemplo o socioconstructivismo. A partir de aquí, isto convértese nun diálogo. Se necesitamos algo máis, sinxelamente, pídese. Queres unha rúbrica? Pois pídela. Queres máis actividades? Pídelas. É un proceso flexible no que nós temos sempre o control. Pero isto non acaba aquí, ni moito menos. O potencial deste fluxo de traballo para automatizar outras tarefas que nos rouban un tempo valiosísimo é enorme. Vexamos un par de exemplos. Paremos a pensar nesto un segundo. Crear un cuestionario para Google Forms a partir dos nosos apuntamentos, eso pode levar facilmente máis dunha hora. Con este sistema estamos a falar de menos de 5 minutos. O mismo para crear contidos interactivos sinxelos para o alumnado. O aforro do tempo é sinxelamente espectacular. E que quede algo moi claro. O obxectivo de todo isto non é sustituir o noso criterio pedagóxico. É todo o contrario. É liberarnos das tarefas máis mecánicas, máis repetitivas, para que poidamos centrarnos no que ningunha IA pode facer. Conectar, inspirar e guiar o noso alumnado. O que nos devolve este fluxo é o 100% do tempo que antes dedicábamos a esa parte puramente mecánica da planificación. Un tempo valiosísimo que agora podemos reinvestir directamente na calidade do noso ensino. E rematamos con esta reflexión. Cando a tecnoloxía se encarga da burocracia, ábrense portas enormes para a innovación pedagóxica, para a atención personalizada, para facer da nosa profesión algo aínda máis humano. As posibilidades agora dependen de nós.